O BNG levou ao Parlamento unha proposta para que a Xunta busque unha saída para a planta de Serbia, iniciativa que non contou co apoio do Grupo Popular. O Pazo do Hórreo acolleu esta semana novas sesións das comisións do Parlamento de Galicia. O BNG presentou unha de ordenación territorial, obras públicas, medio ambiente e servizos, unha proposición non de lei para que a Xunta participara na reconversión da planta de reciclaxe de Serbia, en Lousame, medida que expuxo a deputada nacionalista Rosana Pérez. A planta de tratamento, situada en Serbia, no concello de Lousame, emprega na actualidade a máis de 125 persoas e foi un referente galego e estatal durante anos na recuperación de residuos. Todos estes anos, a Xunta de Galiza do Partido Popular nunca apostou polo modelo alternativo e referente que foi Serbia e que defendeu a Mancomunidade. Moi ao contrario, a Xunta sempre apostou pola incineración de Sogama e sempre fixo todo o posíbel por invisibilizar e incluso dificultar modelos alternativos totalmente opostos aos que representa Sogama. Modelos como o de Serbia, que apostaban pola reciclaxe e a recuperación e que evidenciaban claramente que sí é posíbel outro tipo de tratamento dos residuos máis barato, máis respetuoso co medio ambiente, descentralizado, de proximidade e que xera emprego. Lamenta que a situación actual da planta derive da falta de apoio dos concellos que conforman a Mancomunidade Serra do Barbanza e do Goberno galego. Levamos moitos anos advertindo da necesidade urxente de abordar unha modernización da planta e do servizo. Levamos moitos anos insistindo, moito antes incluso de que chegase ao seu final a actual, na necesidade de enfrontar unha nova licitación, da necesidade de que as distintas administracións se implicasen para mellorar a xestión dos residuos na planta de Lousame. E agora xa estamos noutro momento, nun momento ben crítico no que a Xunta non pode seguir desentendéndose e mirando para outro lado, agardando únicamente a que Serbia bote o candado canto antes e que os 9 concellos afectados se integren a maior brevidade posible en Sogama. Debido á situación actual da planta, o BNG insta a Xunta a implicarse activamente na modernización e reconversión de Serbia e a crear unha mesa de traballo con todos os implicados. Sen embargo, o PP, a través do deputado Gonzalo Trenor, defendeu os datos de Sogama e cuestionoulle a Pérez porque no seu concello, a Pobra do Caramiñal, traballa con esta empresa pública en vez de facelo con Serbia. Por qué? A min encantaríame que me lo dixeran. Sempre falei con Baraes e cóstame entendelo. Cóstame moito entendelo porque non hai unha explicación. Quer dizer, levan anos gobernando na Diputación, levan anos, décadas gobernando en algún concellos e son clientes desde o primeiro momento con Sogama. Así de simple. Entonces, a responsabilidade, como vostede sabe, de xestión de residuos non é da Xunta de Galicia, é dos concellos. E de aí parte absolutamente todo. Sogama púxose en marcha en 1992. Levamos xa 30 anos con Sogama. Permitiu eliminar 300 vertedoiros municipais, 3.000 puntos de verquido ilegais na nosa comunidade, e se só fora por iso, xa é un gran éxito. Esta proposición formulada polo BNG para que a Xunta busque unha saída para a planta de Serbia foi rexeitada por 7 votos a favor de BNG e PSDG-PSOE e 9 en contra do Partido Popular.